Ahora, se vos acercades, sacamos entonces a procesión, saliendo San Antonio diante, os Dolores, e detrás a Valvanera. E ahora vos a pedir un favor, porque hai que ir poquinho a pouco. Si sodes capaces de facer a procesión ben, e que quer dicir eso? Pois que as imágenes non vayan solas. En vez de ir todos ao pelotón detrás das imágenes, pois facer unha fila por cada lado das imágenes, desde o Ciriá, desde a viña que leva os nenos, pois hasta detrás das imágenes. A ver se somos capaces de colocarnos así en dúas filas e ir ao lado das imágenes como se foran os custodios desas imágenes. Thank you.
corazón de Santa María, Nuestra Señora del Amor Materno. Líbranos de las tristezas de este mundo y concédenos las alegrías del cielo. Por Jesucristo nuestro Señor. Felicito a cada un de vos por la vosa participación. Eu insisto e repito siempre, as cousas facémolas cando todos colaboramos. As cousas facémolas cando todos poñemos o noso carriño de arena. Eu vou vos dicir unha cousa. Fixo o día 16, 4 anos que eu estou nesta parada. Orgullécenme que as cousas van indo a mellor. E a mí non remeso, e por iso vos felicito. É que isto vamos a pedir a Virgen da Valbonera que non decaiga, porque a parroquia somos todos, as festas son de todos e as cousas que facemos son para todos. O cura non as vai para si, o cura, que meus compañeros poden certificar, está un tempo e despois vai si, e despois ven outro, pero a xente que sodes da parroquia permanecete sempre, si que as cousas son de vós para cada un de vós. Reitero as miñas felicitacións á Comisión de Festas e a todas as persoas pois que ires poñendo o vosso granito de arena. Agora teremos aí fora, onde tramites tocou a banda, as coxas, dicimos que ás 9 da tarde volveremos a ter misa, pois en honor da Virgen da Valbonera. Que ela vos proteja e vos axude. Que teñades un bo día de festa. Podedes ir en paz.